Benvidos, benvidas, benvides ao consultorio de Vinde, onde imos dar resposta ás vosas inquedanzas. Que nos irán chegando as vosas preguntas por WhatsApp mentras estamos aquí comentando as nosas cousas. Nos aínda non sabemos nin sequera que cousas nos ides preguntar. Non sabemos ni sequera o que é o WhatsApp. Espera, Laura de Cerceda. Coñecín unha rapaza no Tinder, ca que quedei varias veces e gústame moito. Outro día, para a miña sorpresa, propúxome xuntas a un concerto dos Heredeiros da Cruz. Mal, que resulta que é o seu grupo favorito. Eu odio os Heredeiros da Cruz. Que fago para que isto non acabe mal? Pero Laura, tú tenías que ir al guapa, no al Tinder, sabes? Heredeiros da Cruz, quero dicir, compensa que esta xente siga facendo... No, a ver, siguen tocando ou morreron todos, tipo os brincos? No, morreron poucos. Pero aí siguen. E Laura pode que teña unha relación sexual nun concerto dos Heredeiros da Cruz. Como tuve yo varias. Bueno, si é por follar, todo se pode pasar. Mira, Laura, pa diante, non hai que presulgar a xente. Noches locas, mañanitas tristes. Bueno, pero eu prefiro ir a un concerto dos Heredeiros, que me propoña un concerto dos Heredeiros da Cruz que un jarabe de palo, morro. Adiante, Laura, sí, estamos contigo. Hai que quitarlle as letras así medio machistas que ten. Claro, bueno, é pola morriña esta, así que sobreviven da peña da miña quinta, que tanto calimocho bebimos nos seus concertos. Se necesitas algo o día seguinte, chámame a min, non lle mandes. No, porque eu estarei de resaca dun concerto de jarabe de palo. A Rápida de Bouzas pide consello de cosmética despois de ver isto en internet. A respecto da hidratación dos labios, parece dar brincadeira, mas na miña familia funciona super ben usar unto, bordura de porco. Non vin cousa igual, parece maxia. Bueno, pois é moi parecido. Ten un comentario que lle tacha que non é vegano. E a pregunta é, que vos parece isto de usar unto como hidratante labial? Eu creo que unha vez que o porco está afinado, canto máis se aproveite del, millor. Del cerdo me gusta hasta la vaselina. No, sí. O sea, unto sí. Non somos pro unto. Todo con unto. Somos pro unto. De feito, miña avoa cando mata os polos sempre me manda eses untos de polo para facer sopa. A partir de agora vou nos sacar do congelador e... Incluso unto con un misto, non? Para depilación, unto de karité, total da igual. Ai, bicos de unto, que bonito. Bicos de unto. Acuario. A ver, Acuario. Yo solo atiendo cáncer. A ver, un tema, 2 puntos. Internet e a maternidade, xusto agora, mira, ves? Parecese a maternidade o que nos contan en internet? É toda unha operación para desincentivar a procreación e acabar de despoboar Galicia? Fan realmente falta máis gallegos no mundo? Que un examen de selectivo é unha... Eu escoitei que se despoboaba Galicia que iban repoboar con andaluces. A mí contaron, non vou dicir que... A ver, cal é a pregunta? Porque era todo tan largo. Parece a maternidade o que nos contan en internet? Sí, porque en internet contan de todo. En malo será que algo non se parece. Ahora, debes ter fillos e contalo todo en internet? No. Debes contar a túa puta vida en internet? No. Non porque faltes a túa privacidade, sino porque aburres ao demais da xente. E quen se beneficia? Os cárteles de Sinaloa, o sea, xente que te quere secuestrar, así fotos dos fillos para levarse. Estou moi pendiente deso, non sei vos. Como madre. Estou pendiente do narcotráfico. Eu que sei. Choios Enríquez. Cal é o partido que máis se parece a Galicia? Betis, Real Madrid. Pois entrei en calor. Pois mira, non sei. Pois era o máis verde, non? Galicia, que bonita eres. Mira, next. Ai, mira que bonito. Pablo de Monforte pregunta: estoy en cuarto de ESO, odio el gallego con todas mis fuerzas. ¿Tiene solución? No. Pero non te preocupes, Pablo de Monforte, pues estás rodeados de monfortinos que tamén odian el gallego. Porque te sientes mal? Non te sientas mal, non hai ningún problema. Hai moita xente que odia o gallego. E esa é a xente que xustifica a nosa existencia. Nós non podemos vivir sin esa xente. Sigue por esa vía, Pablo, e innova, inventa novas formas de odiar o gallego, que non che leven á cadea, vaya. Pois Majadahonda é un sitio maravilloso para vivir. Sí, podes vivir en Majadahonda. Quen vos pon máis? Luis Villares, Miguel Tellado ou Gonzalo Caballero, que son futbolistas. Mira, ni me suenan. A mí soname Luis Villares. Non lle votei. Miguel Tellado das novelas del corazón. Non me fagas pasar por lista, non me sonan de nada. Ana Miranda. Goretti San Martín. Miguel Tellado, buscar con Google. Caballero. Caballero e Gonzalo, de nome. Ai, pero Caballero.
Home, moito máis guapo de Bueu. Pero quen era outro? Caballero? Vou vos poñer o guapo da política galega, A ver. Xosé Leal Fariña. Que máis guapo. Pois tiñamos que empezar a votar por guapos e por guapas. Total, peor non nos pode ir. Non nos cambiar de É criterio. unha frivolidade absoluta. Non nos gusta a política gallega, non nos parece nada De feito, atractiva. pasa- Pero temos Bastante. grandes peinados na política galega. Miguel Anxo Fernán Bello. Que jodido Bueno, que a ni política que nos como quitara o gran política. peinado da poesía. Pero bueno, levámoslo como podemos. Bruno de Vigo, 16 Ai, anos. como ese me enrolle yo. Ai, non, 16 anos, non. Gústame unha rapaza, pero non sei se debo dicirllo. Pasamos xuntos o Nadal. Agora vémonos só algunhas fins de semana, porque ela é de Ourense e eu quedei en Vigo. Joder, colega, a Que ver, drama. que toda a distancia sexa esa. Ata agora deixeille caer que sabía dun amigo seu que estaba namorado dela. Preguntoume quen era e díxenlle que non lle podía dicir porque era alguén moito máis próximo do que pensaba e que non era de Ourense. Aí, con suspense. Ten moita curiosidade, por iso non sei se dicirllo. Temos unha amizade moi bonita agora e temo que se perda se me declaro. Vos que me aconsellades? Declárate, tío. Nos aconsellamos un curso de redacción. Unhas comas aí. Declárate, eu estive en Facenda esta mañá e é moi fácil. Dillo, Se pasaron o tío, Nadal porque- xuntos. Sí, pasaron o Nadal xuntos que con alguén é moi une moito. Tío, non tes nada que perder, solo tes que gañar unha depresión, unha bajona que te cagas. E hai ou dous que sexa. autobuses, Vigo Ourense, da mañá e Sí, da tarde. sí. Podes ir a mañá e volver a tarde. Tomar algo na Cañiza. Cal é o punto medio? Onde poderían A quedar? Cañiza. A Cañiza. É fronteiriza. Vale. O sea, claro. Temos que recomendar que te declares, porque se non hai historia non avanza, non hai intriga, Claro. non hai película. Con Se que te 16 declares. anos, non... Sí, Sí. hombre, que podes ter só 40 ou 50 aínda para fracasar. É que se non vas quedar virxe como a min. Hai moitas peixas no río, Bruno. Que dixen? Unha Nada. barbaridade. Un hipergaleguismo. Un hipergaleguismo. María de Juntín, ou Guntín, pregunta: vou comprar un coche. Eu sempre fun de gasoil, pero agora estase poñendo a cousa durísima con eso. Merece a pena comprar un coche a gasoil ou teño que botarme a gasolina? Botarme a gasolina é unha frase moi boa, o sea que non nos podemos poñer, claro, de todo ecológicos, polo menos híbridos. Só me preocupa unha cousa, que son moi silenciosos. A min casi me atropela un taxi en Coruña. Solo podemos aconsellar que vayas en Vesta, que é unha cousa moi ecolóxica, pero para un día de chuvia non é nada recomendable. A ver se me quito do gasoil. Quita. Tienes gasoil. Manuel de Corcubión. Hola, teño 24 anos e estou case calvo de todo. Sempre me tocan estes a mí. Non teño moza e así vai ser máis difícil atopala. Un amigo foi a Turquía a facerse un implante, que susto, pensei que para buscar a moza. Diz que está de moda agora. Co e todo se huye en 3.500 euros. Estou aforrando. Credes que merece a pena? Home, ver Turquía sí. Eu vin implantes de perto. De perto, de de pelo. E é como un nenuco. No, é sí, como unha plantación de eucaliptos. É horrible. Mira, a calvicie non ten ningún problema. Deixar melena sendo calvo, eso é jodido. Non respetamos casi No, non calquera respetamos opción todo, que estética. tontería, non respetamos No, é todo. verdade, Non respetamos nada. Prefiro No, a calvicie, totalmente. Sí, claro. É moi curriña. Na xeración de nosos pais todos teñan un pelazo hasta vellos, pero agora está todo o mundo calvo, que máis ten? É unha mostra da evolución humana. Bruno, non ves de que antes, o 16 anos, tamén estaba calvo, non tiña ninguna queixa, tiña outras preocupacións. os humanos fomos perdendo o pelo por todo o corpo, joder. A min O único reducto era a quedoume cabeza. todo nas inguas. Vas máis evolucionado co resto da humanidade que aínda ten pelo na Eu cabeza. sempre... Sonia, outro día entrei nunha XL de Zara. Só quería que me felicitasedes. Joder, Sonia, pois síntome moi Bravo. identificada porque por primeira vez na miña vida outro día tamén entrei nunha XL de Zara. Eu outro día entrei en Zara. Parabéns. No, que parabéns, no, que mierda. Dicía Clara Gallo, gran amiga e dramaturga, si non te vale la ropa de Zara, pues non vayas a Zara. Un sitio onde había tallas grandes, te lo recomiendo, Sonia, era en CIA. O que pasa que en CIA tiñan os patronaxes equivocados. Pensaban que polo feito de ser gorda tiñas unha deformidade extraña. A distancia entre o embigo e a cona era unha cosa así. Pantalón e chica grande é problemático. Pantalón e chica grande é mi grupo preferido. Sí. O que hai que facer Hai é modistas darlle low cost. unha pouca de menos importancia a como vas por fora. E pistola de silicona. Trabajarse la talla de dentro. Paula, 15 anos, de Santiago de Compostela. Decidín facerme vegana, pero meus pais obríganme a comer carne. Dame moito noxo e me cabrea.
pero ao final teño que comela contra a miña vontade. Non teño dereito a negarme hasta que aprendas a colocar o pronome ben? Non. Unha vez que aprendas a colocar o pronome ben, tampouco tes dereito a legal. A pregunta é se tes dereito a legal a negarte? Non. Podes facer o que se fixo toda a vida, que é facer que comes e se tes un candarlle ao can, metes debaixo do plato, envolver na servilleta. Hai truquis, hai truquis. Debaixo da xerra, aplastar ben a carne ca xerra. Podes te untar en unto e empezar a facerse como un ritual a contra, non? Podes facer un rollo moi vegano, que é o de intentar convencer os teus pais e machacalos a diario. Mátanse do disgusto e da chapa que lles das e xa quedas ti as túas anchas cociñando zorza de tofu. Recomendamos que se queres luitar pola túa opción que luites, non te enemistes con teus pais, máis que nada porque ainda che quedan uns anos para estar baixo o seu gobierno, e además enemistarse que a familia é unha cousa moi fea. E calquera día tes moita fame, comes unha albóndiga, Cando vayas a Vigo a facer peritos e empeza a pasar fame, cuidado, porque fame na carreira pásase moita. Aí está. Sede non. A min, de feito, mólame a teoría vegana, atraeme moito, resultame moi atractiva. Jode, má práctica. Eu son de corazón vegano. Encerrado en unha XL de Zara. Soy de corazón vegano. Lúa de Brión. Lúa de Brión. Lúa de Brión. Ai, Lúa de Brión, que bonito. O meu mozo está obsesionado con Rosalía. Con Rosalía de Castro. Digo eu, a ver, está todo o día vendo os stories que pon, as fotos, os videoclips. É a outra. E outro día escoitei como falaba cun amigo por teléfono do boísima que estaba. Pero peor foi cando me dixo que por que non me ataba o pelo nunha coleta alta e poñía movidas de adornos nas unllas, que estaba moi de moda. E a pregunta, pobriña, debo preocuparme? Pero que me tes? Que Rosalía lle faga caso ao teu mozo? Que non é andaluza ou é de... No, é catalana. Lleida, é de Lleida. É catalana. Dos andaluces que foron para Cataluña, a repoboar Cataluña. Como matar uns andaluces? Como queren facer aquí? Hai que ir cos tempos, home, hai que ir cos tempos. Sí, sen ánimo de desprezar, claro. Tamén eu levo toda a vida vestida como nos 90. Pero eu reconoce, hai que ir cos tempos. Outro día iba polos mallos, polo meu barrio. Os mallos. Nos magios. Os mallos, pola calle Vizcaya. Iba eu con mis pintas de los años 90 e atopeime cun rapaz do instituto que non vía desde que tiñamos 15 ou 16 anos. E o tipo veu correndo a abrazarse a min e díxome: tía, vestimos igual. E levaba unha camiseta de Bar Simpson e unha camiseta do Xamarín Club que era en plan, joder, que puta vergüenza. E o sitio, tal. Jo, moitísimas grazas por abrir os vosos corazonciños e mandarnos estas preguntas tan desastrosas e tan guais. Que seguimos aquí abertas a recibir calquer tipo de cuestión, non temos medo, verdade? Sí, estaremos encantadas de darlle algún tipo de resposta e pasar outro bobanaco así entre amigas, como as chicas de oro. Necesito beber.